familias a un novo vídeo da serie Proxecto Coidamos TEA, dentro do programa de formación a familias TEA. Nesta ocasión abordaremos as necesidades, dificultades e traballaremos a través de estrategias e avelencias o tema problemas de alimentación en persoas con TEA. Este é un vídeo da Federación Autismo Galicia e está financiado pola Xunta de Galicia no marco do IRPF. Esperamos que sexa de utilidade. Empezamos. O primeiro que vou facer é presentarme. Eu son Susana, profesora do Centro de Educación Especial Menela, pertencente á Fundación Menela de Vigo. E para a realización deste vídeo vou contar ca colaboración da nai dun dos nosos alumnos, que paso a presentarvos a continuación. Ela é Olga Lalín, nai de Manuel, e o primeiro que queremos é darche as gracias por colaborar connosco na realización desta tarea. Hola, Olga. Hola, eu tamén quero agradecer en primeiro lugar tanto a Autismo Galicia como ao Cole de Menela a oportunidade de colaborar nesta iniciativa. Moi ben, pois imos comezar cas primeiras preguntas, vale? O primeiro que dende o colexio nos plantexamos cando nos chega un alumno con problemas á hora de inserir alimentos é facer unha recollida de información. E para iso utilizamos o cuestionario de alimentación que fixemos aquí no propio colexio e tamén o documento de acollida que pasamos a principio de curso. E así imos recollendo información sobre que alimentos lle gustan e cales non, que tipo de problemática pode surgir e donde, si é con todas as persoas ou só con algunhas ou en algún lugar determinado, sin embargo noutros pois a mellor come máis tranquilo. Pero mesmo antes disto hemos de plantexarnos que non exista ninguna problemática a nivel orgánico, que non teña ninguna alerxia, ninguna intolerancia, ningún problema gástrico ou incluso algún problema bucal. Así que a primeira pregunta que te imos facer é se cando Manuel era pequeno fixeches algún estudio ou foi outra liña que seguisteis? En realidade, como pais, nós non tiñamos unha sospeita clara sobre que Manuel tivese ninguna alerxia ou intolerancia. O que pasa que si Manuel presentou problemas de alimentación xa dende moi bebé e iso levounos a facer varias consultas á pediatra que lle fixo as probas que considerou oportuna para desbotar esas posibles alerxias. O que nós tiñamos como pais era a seguridade de que había algo moi complexo que facía que Manuel tivese eses problemas e esas alteracións. Tamén é certo que tivo moitos problemas gastrointestinais dende o comezo e que persistiron no tempo. Pero, bueno, como dicía, sempre as sospeitas de intolerancias e alerxias estiveron presentes. Sí, estaban, vamos a dicir, foron desbotadas xa dende un primeiro momento. O que si había que nos preocupaba moito e que podo describir máis polo miúdo era pois que podían pasar días enteiros en que Manuel non toleraba comer nada que non fose líquido e iso tiña unha repercusión moi negativa na súa saúde porque perdía peso e mesmo en 2 ocasións estuvo a piques de ser ingresado por este motivo. O momento do cambio de líquidos a sólidos, ese foi un momento tamén moi difícil e que ademais tamén foi como moi atípico. Lembro un día en que pois había que empezar a introducirlle o xamón cocido e que estábamos como a 2 metros de distancia na cociña e fixen así ensinando primeiro, non? Como para facer un hola e Manuel estaba como a 2 metros ou unha distancia así importante e tivo unha náusea. Entón, como me quedei moi sorprendida, non sabía. Ao principio, claro, pensei, ai, que raro, que mira unha loncha de xamón e tal, pero en realidade era o cheiro. Agora xa estou, claro, convencida de que pois era ese cheiriño que xa lle provocou rechazo. Efectivamente.
A ver, que máis? Comenzou tamén a ser moi restrictivo coa dieta, é dicir, só toleraba algúns alimentos presentados dun xeito moi específico. E despois, con todo isto, ia tamén unha conducta social desaxustada, moi desaxustada. Ben, pois como acabas de mencionar, sabemos que as persoas con TEA poden presentar unha gran hipersensibilidade e que esta hipersensibilidade afecta a todos os sentidos, non só o do gusto, senón tamén, pois como acabas de dicir ti, o do olfato, molestanlle determinados olores, o visual, comen alimentos brancos sí, pero rosos no, ou a disposición da comida no prato, que ten que estar en pratos distintos, tamén a un determinado son, poden molestarlle un ruido que non necesariamente ten que ser un ruido forte, pode ser moléstame como mastica aquel, ou como respira aquel, ou a mellor incluso algunha textura. E, xunto con esta hipersensibilidade, tamén acabas de mencionar ti tamén esa rigidez, que tamén é moi característica das persoas con TEA, esa inflexibilidade, ese resistencia ao cambio, ese querer controlarlo sempre todo, e que lles produce un gran estado de ansiedade, porque as cousas non son como les pensaban, porque non son iguais na casa que no colexio, é moi necesario para nós ir facendo sempre un rexistro de conducta para non perdernos ninguno destes puntos. En este sentido, aparte do que xa mencionaste, podías decirnos cales son esas, a lo mejor, hipersensibilidades ou esa rigidez que presentou Manel ao longo do seu desenrolo? Ben, tal e como comentas, Manuel presenta moitas das alteracións relacionadas coa alimentación que teñen as persoas con TEA. No seu caso, por destacar, poderíamos falar da hipersensibilidade olfativa, tamén da hipersensibilidade relacionada con certas texturas e a hiperselectividade. Por exemplo, as texturas como a dun yogur ou dunha crema foi sempre algo que a Manuel lle custou moito tolerar. Entón, por exemplo, cando era máis pequeno, fíxose unha intervención específica dende o Centro de Atención Temperá para que Manuel aprendese a comer yogur. Pois facíase dentro do momento da sesión e mesmo elaborando materiais e iso trasladábase a casa tamén para poder traballar con ele que el puidese admitir pois ese alimento. Da hipersensibilidade olfativa, antes poñía o exemplo que me chamou máis a atención, sí, pois nese cambio de alimentación, efectivamente, esa hipersensibilidade persiste todavía no tempo. Bueno, pois el rexeita ese tipo de cheiros, os do embutido, os dos guisos, o do queixo, o pan de molde, por exemplo, o de determinadas marcas de cacao que para el son pois como un olor así moi especial e que non tolera. Nos ao principio non sabíamos por que el abandonaba a cociña cando estábamos facendo de comer ou a hora da comida, e cando lle chegaba a hora de comer, pois cando non tiña comunicación, pois nos collía por un brazo e mellor nos levaba a outro espazo da casa para comer noutro sitio. Non ten que soportar os cheiros de... Efectivamente. Nos non nesos momentos, bueno, non entendíamos, xa cando tivo o diagnóstico, pois digamos que puidemos empezar a comprender por que pasaban estas cousas. Despois, falando da hiperselectividade, iso sempre nos preocupou moito, porque claro, el tomaba determinados alimentos moi específicos e presentados sempre dun mesmo xeito. Concreta. Efectivamente, pois o mellor se era carne ou peixe, pois tiña que ser sempre pois moi finiño, rebozado, moi pasado e cortado case ao milímetro para poder inxerilo. E incluso houve unha época no que como que tiña que facer un primeiro contacto coa lingua antes de ser quen de poder metelo. Sí. E despois, para rematar así, tamén hai que engadir esa conducta social desaxustada, é dicir, nós actualmente como familia non podemos aínda dicir que comemos xuntos,
aínda que sí que é certo que este ano comenzamos a traballar en conxunto e Manuel fixo melloras relacionadas con ese aspecto, pero, por exemplo, ir a comer a un Fora, sitio non? é inviable. Ya. Ir a un bar, a un restaurante... Son moitas as cosas que hai que ya que controlar e Efectivamente. Moi ben. Ben, pois por todo isto que acabas de decir, para nós, para toda a equipa do Centro Menela, a hora da comida é fundamental, é unha asignatura máis, porque ademais provoca moita ansiedade tamén nas familias. E o noso traballo comeza xa desde o trasecto que vai ao comedor, se comezan aí as conductas ou as angustias do rapaz, para facilitarlles a elección de alimentos, ir pouquiño a pouco abrindo ese abanico de alimentos que deben de comer, ir dándolle tamén alternativas ás condutas que van tendo, presentando, e tamén presentándolle recompensas que lles ayuden a pasar ese momento. E todo isto sempre dunha forma moi pactada ca familia, para que así eses pequenos logros que se van alcanzando no colexio se trasladen a casa e mesmo a inversa, o que ides conseguindo na casa se poda trasladar ao colexio. Neste sentido, queríamos saber se te has sentido acompañada neste proceso de alimentación con Manuel. Bueno, totalmente, dende o primeiro día, hei de dicir que me parecía unha das áreas máis complicadas para abordar, pero a comunicación, o intercambio de información e o asesoramento para trasladar os logros de Manuel a casa foron fundamentais. Así que, bueno, podo dicir que Manuel fixo pequenos avances neste sentido e que eu me sinto moi acompañada nunha tarefa moi difícil. Moi complicada. Sí. Pois, recompilando un poquinho toda a información que temos ata aquí, hemos de ter presente que nas trastornos de alimentación podense dar moitas conductas problemáticas ás que hemos de darlle resposta de forma conxunta familia e colexio para acadar o éxito, que temos que saber primeiro se existe unha problemática de tipo orgánico, que temos que facer un bo perfil sensorial do rapaz e que temos que ir facendo un rexistro de conductas, onde come, con quen come, cales son as súas conductas principais e cales son as nosas respostas a esa conducta. Agora, pois, imos facer algunhas consideracións de cara a como comenzar unha terapia de alimentación, vale? Como, por exemplo, que se recomenda que se leve a cabo sempre, cando se empeza, pois por unha persoa e a familia en un entorno distinto, neste caso nós o facemos aquí no colexio e as persoas encargadas e o propio profesorado, sitio nuevo, normas nuevas, que temos que mostrar unha actitud tranquila e segura para poder transmitirlle ao rapaz, que a hora da comida ten que ser un momento agradable, non temido nin rechazado de entrada por o neno, que se lle pode axudar visualmente, se é pertinente, cunha explicación, cas fotos das comidas ou ca recompensa que vai recibir despois, pois imos ir ao xardín, ao columpio, a xogar o que ti queres ou a dar un paseo. Que temos que comenzar sempre por os alimentos que lle gusten para ir pouquiño a pouco introducíndolle os outros. Unha das teorías é a do prato vacío, comenzar cunha cucharada ou cun anaco de comida só no tenedor e unha vez rematado ese anaquiño, pois prato vacío, recompensa e a partir de aí empezaríamos pois a abrir o abanico. E como xa dixemos, todo sempre moi pactado, familia e colexio. Decirche se podes facer alguna consideración máis de cara a axudar as familias ou a tu propia vivencia personal. Ben, eu redundaría nesa idea de colaboración e de transmisión da información e tamén na confianza que debemos depositar no traballo que están a facer os profesionais e como podemos trasladarnos ás nosas casas, non? É unha aprendizaxe que como pais temos que facer e que require un esforzo, que temos que formarnos e temos que ir integrando pouco a pouco estes
coñecementos nas nosas rutinas diarias para poder axudar aos nosos fillos e fillas que teñen un trastorno relacionado coa alimentación. Ao final é sempre un traballo en equipo que require de constante renovación e que pouquiño a pouco efectivamente de estar en coordinación e de valorar pois todas as aprendizaxes por pequenas que parezan. Sí, bueno, porque en casa os toca o doble papel de pais claro, en casa temos que facer pois esa doble función de ser nai e coidadora e ao mesmo tempo pois ir aprendendo pois do trastorno en relación coa alimentación. Moi ben. Pois nada, remarcar que temos que ser constantes, que temos que ser firmes, que é un camiño longo, pero que, como ti acabas de dicir, pouquiño a pouquiño se van conseguindo obxectivos que se van xeralizando e van dando así, ampliando a alimentación, a tranquilidade e, sobre todo, axudando as familias. Pois moitas gracias, Olga, pola túa colaboración e nada máis. Grazas a vos. Moitas gracias pola vosa atención. Esperamos que sexa de utilidade e animámosvos a seguir vendo os vídeos da serie Coidamos TEA.